A sede do campus Estela E na Praza Quintana Compostelana será un protagonista ao longo destes días. A denominación de orixe Monterrei, unha mostra onde o visitante poderá degustar e coñecer unha ampla gama dos caldos desta denominación. Aquí vámonos a topar todo o que nos pode ofrecer Monterrei. É certo que non están todas as adegas, pero sí están un número importante delas. En concreto están 19 adegas con 36 viños. Eu creo que dá mostra de toda a denominación. Podemos encontrar desde godellos a traixaduras, a variedades un pouco máis desconhecidas para o público en xeral, como pode ser o Sousón ou Caíño, porque se están empezando a facer viños dese tipo en Monterrei. O longo do día de hoxe a xornada estivo centrada no público especializado, pero mañá mércores e o xoves 16 de xullo estará aberto ao público grazas ao túnel do viño que organizan dende esta denominación en horario de 11 da mañá a 2 da tarde e de 4 a 7.